deixan un. Mira onde vamos chegar agora. Non queda unha puta. E non me se cerraron un 4 ou 7 ou Equip Plus de Alterne. Aquí en Lugo. Aquí ao Corgo, pero O nada. Corgo. Ou a Ponferrada. Os abanicos. A Tordesillas. Xa teño ido aí. A Tordesillas. E que tal aí, ben, Naqueles tempos, sí, agora non sei. Hai Hai un moito tempo material. que non vou. Agora hai moito tempo que illes asco. Illes asco, non vou. Oye, asco. Prefiero non ir mirando por aí pola calle e dando voltas, vou aos bares, pero non paso da movida, xa das tías. Méteme cada unha que non... Cliente despois. Está liado, tío. Non se pode. Nos andamos aquí, a ver. Algo hai que ir tamén. Hai que cargarse, e eso, despois... Hai que ir á placa e tomar outro viño, a ver. E que estuve moito tempo, pero non se pode. Vela. Bueno. Tempo de pasar o tempo. Hoxe quedareme na casa, mañá igual salgo. Depois ireme pro monte. O mundo. Parearse ali. Iré pro monte, pra montaña. Ah, bien. Que había moita xente por aí pola cabalgada. Arriba nevaba, había xente. Toda a avenida de Coruña, me cago. Había un montón de xente pola calle que non se podía circular. Pasaban os donde están os esos. Tens que parar. E que coche tes? Sí, un saso. Un sal? Cara. Sí. Da copa, ou? Bueno. 500. É o 1500 a gasoil. Ai. Ese vai, Esos moi ben van, eh? Van ben porque consumen pouco, eu que quero que consumen pouco. É para ir às putas. Estes coches non consumirá pouco. Pero para andar por aí, para andar pola ciudad, Coche pequeno. polo pueblo, chica, ten que ter máis coche. Un coche que che consuma aí é que non divertido despois. Colla a tercia do viño na madeira. E logo onde tes a aldea? Ali no Piedrafita. Pedrafitas. Mira como se... Teño irmás aquí. A ver, velas, estar con elas un pouco, un tempo. Pero 3 ou 4 días nada máis. Pero estás ali arriba con... Sí, está ben. No bon tempo estás moito mellor que aquí, pero... Mira que guapa esa rapaciña, mira, pai. Carai, ainda así de... Destea. Bueno, claro. Posso ir velo? Bueno, veña. Veña, non tocarse moito. Brilloso. Aí vai. Acabado. Aí vai a brilloso.